Esta mañá achegámonos a comprobar o estado das obras de musealización da fábrica de papel que se atopa ao carón do río Arenteiro en Santa Mariña de Longoseiros, no Carballiño. Neste edificio en concreto, que era o sequeiro e a parte de manufactura seca, pois o que se facía era, unha vez feita a pasta, elaborar as follas, prensalas, secalas e envolvelas para mandalas ao mercado. Con este papel, pois, para que vos fagades unha idea, fixos o boletín oficial da provincia de Pontevedra e cantidade de libros parroquiais. Aí foi onde conseguimos moito material originario do século XIX que vai estar aquí exposto. No interior do edificio poderán verse todos os obxetos relacionados coa fabricación de papel da época na que a fábrica da lavandeira estivo operativa. O museo contará tamén con paneis informativos, audioguías e pezas audiovisuais. O concepto deste museo pois, é un proxecto de arqueoloxía industrial, de recuperación dun elemento esencial para entender o Carballiño, como foi a industria que se xenerou ao redor do río Arenteiro, muiños, aserradeiros, fábricas de papel, fábricas de curtido, e na primeira planta vamos a ver o que é o proceso de formación da folla, e o proceso de encolado, de fabricación da cola, de prensado, de escolla de follas e de secao da mesma. Un dos seus principais atractivos consistirá en que os visitantes poderán traballar co papel e ver todo o proceso de elaboración do mesmo. Creo que vai ser un elemento esencial para completar o que é o parque etnográfico do Arenteiro. Isto conformaríase cos muiños, hai unha parte importante tamén de restauración, co muiño das Lousas e a Maquía, hai o camping municipal, e este creo que vai ser o elemento esencial. Este proxecto vai se complementar cunha subvención que nos dieron no que son os fondos europeos de resiliencia e resistencia, por decirlo de alguma maneira, que nos vai a permitir tamén pôr en marcha todo o mecanismo de funcionamento exterior. É dicir, o muiño, os mazos, onde se prensaba a pasta, co cal, bueno, creo que vai ser un elemento importante para contribuir á demanda turística do Carballiño, ou a oferta máis que a demanda.